Desempaquete. Fragile mon cœur. Desempaquete, desempaquete. Desenvase paquete. Ay, parezco las Mamá Chicho. Mamá Chicho, me toca. Me toca un disco más. Esto no voy a abrir con ASMR. No, voy a abrir con Cutilander. Ai, Cutilander. Ves? E así xa é outra cousa que non poño a vida, a miña saúde en perigo. Quita música, quita música. Ahora, xa podes poñer a música. Porque a Isaac lle gusta poñerme música de fondo, pero a min gústame o tironcito e el ruidito. Proba de blancos para cámaras. Ai, mira onde está o título de propiedade da miña casa. Si é que non teño casa de propiedade. Ai, non, que si a leo xa sei, bueno, sei máis ou menos o que ven, pero se o leo xa sei exactamente o que ven. Que si, é o artista sensación agora mesmo, porque fai cousas moi chulas, colabora coa xente máis molona, e, chico, non se pode escapar del. USB. Quen este? Fred again. Era Fred e agora é Fred outra vez. A ver se vou meter a pata e non é Fred again. Coño, que Fred again, o USB. Sí. Fred again, que está grabando con Catriel e Paco Amoroso. E por fin localicei, despois de mogollón de tempo, discos de Catriel e Paco Amoroso que vamos a recibir xa. Pero por lo pronto xa temos a Fred again. Toc, toc. ¿Quién es? Toc, toc. ¿Quién es? Ábremela por allá. Teño falado moitísimo deste grupo porque son moi bons. Son tremendamente personales, tremendamente maravillosos e ademais está dicindo, bueno, ten un álbum que se chama que xa o tivemos aquí a Half Speed Master, porque cumplir 30 anos ou 40 anos, non quero sabelo. Me encanta esta máscara que está oculta aquí, ves os ollos, o nariz, a bolboleta, digamos, bueno. Total, que sacaron ese disco que lo petaron e se foron facendo cada vez máis crípticos, máis musicais, máis sutiles. Entón, foron perdendo éxito, pero foron gañando en calidade. Este disco é absolutamente... Bueno, ten unha canción que a mí é das miñas favoritas deles, que se chama Living in Another World. Si queres escoitalo en TikTok, en TokTok, en YouTube. si queres escoitalo. Eles chamase TokTok e a canción se chamase... Bueno, Living in Another World. Teñen moitas e moi boas, pero Living in Another World a min retrotraeme a Ibiza 1986. Que primavera tan bonita, porque primavera nunca fun en verán a Ibiza. Fun un verán no 89, no 90, foi a única vez que fun en verán e nunca volvín a Ibiza xa. O sea, aquelo non me... Pero Living in Another World é estar en Amnesia as 8 da mañán con unas letras que eran, como eran? M, D, M, A... Bueno, non sei, eran unhas letras. E unha sensación de estar escoitando algo totalmente apabullante. Xa coñecía a banda, entón a recoñecí enseguida polo son, pero a canción é Toc Toc. E este disco non sei Half Speed Master, pero é High Resolution Audio Transfer of the Original Master. O sea que... Gorilitas, cando queras facer o gorila te pos este disco e faz a gorila todo o que queras. Damon Albarn e toda a súa, Jamie Hewlett e toda a súa pandilla. El poeta Halley pasou un cometa, escribiu unha poesía e se convertiu no poeta Halley. Son lobo lesbian, porque hai que respetar todos os tipos de amor, todos. Si queres que despois os demás
respeten o teu. E ainda que non respeten o teu, ti respeta aos demais, porque non hai que esperar que os demais fan as cousas antes, hai que facelas un. Héroes del Silencio, a banda sonora do documental que se chamaba Silencio y Rock and Roll, disco doble. Outro gorila, porque cando nos engorilamos, nos vimos arriba e pedimos 2 discos. Luis Miguel, porque non sei por qué, non sei ni como vino, ni como fue. Resulta que o bolero ahora está pegando moito entre a chavalada. E me parece moi ben, porque é canción con letras románticas e con unha instrumentación moi currada. Y Luis Miguel canta boleros de Los Panchos, de Armando Manzanero e de toda esa xente maravillosa. Antonio Variaxois, por fin, mira, dar e receber. Aquí non vou facer ningún chiste porque só fai el. Un dos primeiros artistas queer en Portugal, como paralelismo, pues vedes que tengo pelo rosa fucsia, barba rosa fucsia, era un escándalo este tipo. Un pouco Tino Casal. Con uns discos moi interesantes, porque non só era atrevido no erótico festivo, sino que tamén era atrevido no musical. Os discos de Antonio Variaxois nós tivemos aquí algúns de primeiras edicións, porque non estaban reeditados, e con un precio gordete, 70, 80 pavos andaban por os discos. De feito, me viñan de Portugal aquí a comprarlos, porque en Portugal creo que estaban máis caros aínda. E agora, por fin, hai reedicións decentes de Antonio Variaxois. É un tipo moi interesante, non só para o colectivo LGTBIQ+, sino para calquer persoa que interese a música. Obviamente é unha música moi herdeira da súa época, dos 80, pero moi interesante. Pero que pesado me puxen cos gorrillas. Outro gorrillas a patadas, hoxe. Amaral, pajaricos en la cabecica, ay, ¿por qué en la cabecica? Porque son mañicos, como los Héroes del Silencio. Os Smiths, Hateful of Horror, que ten unha das mellores cancións para min dos Beatles, que é How Soon Is Now, que tan pronto é agora mesmo. E o último xa sabedes cal é. Mira, coa parte de atrás xa sabedes que a banda son os Red Hot Chili Peppers. Sugar, Sex, Blood and Magic. Magic, Blood, Sugar, Sex, non sei en que orden vai. Blood, Sugar, Sex, Magic. Eso é. E dese paquete liquidado, liquidado dese paquete. Se me fan curtos, non sei se a vos se vos fan curtos ou longos, pero se me fan curtos. Me encanta cando veñen esos caixóns enormes. Give it away, now. Sí, o hit deste disco é Give it away, pero ten unha canción delicadísima, preciosa, que se chama Under the Bridge, en baixo da ponte. Que podría ser triste ter que vivir en baixo unha ponte, pero se te poñen esta canción xa como que é menos triste. E aí está en 180 gramos, maravillosos, un disco doble. E agora imos facer, non, vou non facer eu, porque sí, paquetitos, que me gusta facer paquetitos. Este é o máis fácil de facer, que Aragón por aquí, e gorrillas por aquí. E entón vamos a poner al Love of Lesbian al lado de Amaral, ainda que non sexan aragoneses. Un pouco paquete vou facer, porque é un paquete pequeno, desempaquete. Ai, o plástico, mira ti. 3 discos, 2 Gorillaz, Damon Albarn, Jamie Hewlett e todos os seus invitados. Pois mira, que me colabora aquí Sweet Airi, un cantante de reggae. Aquí non especifica. Adele Motallo, Booty Brown, Bad Bunny, Beck, Thundercat e Stevie Nicks. E que eu Cracker Island non escoitei moito, pois vou ter que darlle outro repaso. 3, 2 Gorillaz. E logo estes 3, que non me provoquen estrés, que son Héroes del Silencio e Amaral e Love of Lesbian. A ver, vamos a intentar buscar algunha línea sutil por aquí. Bueno, mira, os Smiths cos Red Hot Chili Peppers non me parece mala opción.
Antonio Variaseos non o vou a poñer con Luis Miguel, que Luis Miguel se me enfada, que es moi heteronormativo. Así que vamos a poñer, mira, Toc Toc e Antonio Variaseos xuntos, porque sacaron os discos nos 80, e Luis Miguel e Fred Again, pues imaginades unha colaboración de Fred Again con Luis Miguel. Pois mira, non te digo que non. Non te digo que non, pero non sei como que... Ostras, hai que en relieve o de USB está en relieve, mira, moi bonito. Nada, discos para disfrutar en Río Lagares, Rúa Falperra 16 en Vigo, e para disfrutar tamén na vosa casa unha vez que veñades aquí, que vos los compredes, que vos los levedes. Porque se vides aquí e resulta que non o hai, pois vos lo podo encargar, pero claro, se o teño aquí, xa vos lo podo dar directamente, e vos lo levades para casa maravillosamente, o escoitades, o disfrutades, bailades, e incluso podedes ao mellor comprar outro para regalarlle a alguén, ou non, quen sabe. Bueno, en todo caso, vos imaginadevos que vades a un sitio e hai uns discos del Copón, ui, que ben xente.